Moi boa tarde de novo. Hai escasos días, o 30 de maio, o Bloque Nacionalista Galego defendeu na Comisión Quinta de Sanidade, Emprego e Benestar unha proposición non de lei que instaba a Xunta a exixir dunha empresa adxudicataria de servizos de administración o cumprimento da legislación laboral. Eu vou facer un pouco de memoria do caso dunha empresa que xa se mencionou hoxe aquí, porque exemplifica moi ben cal está a ser o comportamento de moitas empresas que son adxudicatarias de servizos da Xunta e a actuación do Goberno galego, da Xunta de Galiza, ao respecto. A empresa Secuor, que era adxudicataria de diversos servizos de vixiancia en centros da Xunta de Galiza, na provincia de Lugo, centros de menores Santo Anxo de Rábade, residencias universitarias Lugo 2, na Dirección Provincial do Sergas, pois podemos decir que pasou por dificultades de envergadura, non? Declárase en concurso voluntario de acreedores, o propietario, ni máis ni menos que en búsqueda e captura, a altura de xaneiro adebédanselle aos traballadores 6 mensualidades do seu salario. E dadas estas circunstancias, a empresa e a Consellería de Traballo e Benestar resolven a vixencia do contrato, xa que, según a legislación vixente, a declaración de insolvencia ou de concurso de acreedores é causa de resolución de contrato. Polo tanto, a Consellería abre un novo procedemento de contratación da que é adxudicataria unha nova empresa de seguridade, Protección e Seguridade Técnica S.A. por Setecnisa. A nova adxudicataria de servizos négase a subrogar aos traballadores, a pesares de que teñen recoñecido ese dereito no convenio colectivo. Recoñecido o dereito no convenio colectivo, que lle recordo que os convenios colectivos son acordos entre partes baixo a vixiancia da Administración e que a Administración laboral, neste caso a Consellería de Traballo, ten a obriga de que estes convenios que se convirten no momento de ser asinados en lei, que se cumplan. Digo porque a veces parece que ao Partido Popular estas cuestións son cuestións menores, non son cuestións relevantes, parece que son cuestións de minudencias. Pois a empresa alega unha serie de excusas e desculpas para non respetar a antigüidade dos traballadores e non subrogalos. Consecuencia desta negativa, a empresa e os traballadores están nunha situación límite, porque ao de levar meses sin cobrar, encóntrase na situación de que a anterior empresa Secuor non os despide, é dicir, non lle rescinde o contrato, a nova non o subroga, non están contratados, co cal non están no paro, non poden acollerse ás prestacións de desemprego, e diante desta situación de vulnerabilidade e indefensión dos traballadores, o BNG, a través do noso compañeiro Cosme Pombo, trae aquí ao Parlamento Galego a petición de que a Xunta de Galiza actúe diante desta situación. Fai na Comisión Quinta unha serie de peticións na mesma dirección que van a moción na que estamos agora debatindo, que a Xunta ten que ser garante da legislación vixente en materia laboral, que hai que darlle solución ao problema destes traballadores e exir o cumprimento dos seus dereitos laborais, que calquera empresa que contrate coa Xunta respete como mínimo os convenios e legislacións vixentes. Mais diante destas demandas, a contestación do Partido Popular a través do señor Tellado é mostrar solidariedade cos traballadores, condenar a actitude das empresas que non cumplen coas obrigas legais, que non cumplen coas obrigas laborais. Declaración de intencións moi loables, moi bonitas, pero a hora da verdade, a hora de votar, resulta que o Partido Popular vota en contra. Esa é a realidade coa que nos topamos. Declaracións de intencións, discursos bonitos, pero que cando hai que concretalos, cando hai que tomar decisións e exixir que a Xunta actúe, aí votamos en contra. Votamos en contra e baixo cuestións como que é un problema xurídico entre empresa e traballadores, que a Xunta está facendo todo o posible, que a Consellería a través da Directora Xeral de Familia e Inclusión xa mediou e xa lle lembrou á empresa as súas obrigas, xa lle dixo á empresa que fora boa,
insiste o Partido Popular que a Xunta non ten instrumentos xurídicos para actuar. Palabra súa, señor Tellado, que a Xunta non ten instrumentos xurídicos para actuar, que como o tema está no xulgado debe inhibirse. Moi ben, debe inhibirse. Eso, eu, desde o Bloque Nacionalista Galego, queremos hoxe aquí, pois, lembrarlle que si ten instrumentos políticos a Xunta cando quere, a Administración cando quere. Dixenho na miña anterior intervención, ten instrumentos políticos cando quere cambiar a legislación para ir a pola clase traballadora. Ten instrumentos cando quere meterlle outro novo machadazo ás pensións. Aí sí que ten, cando quere, darlle as pensións públicas que pasen a mans privadas, que pasen a control dos bancos. Aí buscan os recursos necesarios para poder actuar en beneficio dos de sempre, en beneficio dos de arriba. Non teñen ningún problema. E un goberno, evidentemente, ten que usar os instrumentos xurídicos e ten que facer respetar a lei. Pero logo ten instrumentos políticos. Ten instrumentos políticos, porque Galiza ten un goberno galego ou só un grupo de funcionarios lendo e aplicando decretos, directrices, legislacións e documentos. Dende logo, nós confiamos en que haxa un goberno galego, que máis alá de aplicar unha legislación e de lernos o que di o artigo 4 o artigo 23, actúe políticamente, que é para eso para o que o votan os cidadáns deste país. Os galegos e galegas votan un goberno para que actúe como tal goberno, non simplemente para que lea unha legislación. E, dende logo, se existe ese goberno galego, que evidentemente a estas alturas non solamente o BNG, senón moitos galegos e galegas teñen xa moitas dúbidas a respecto de que exista e actúe como tal, non pode agocharse detrás da lei de contratos do sector público. Perdón un momento. Hai moito murmullo na sala e isto molesta a quen está no uso da palabra. Si poden baixar o tono, agradecese. Ben, pois decía que non se pode agachar detrás da lei de contratos do sector público nin detrás de que a Xunta, como órgano de contratación, se axusta a dereito. A lei de contratos do sector público, dende logo, establece unhas obrigas legais, pero non proíbe establecer outras condicións. Non proíbe que a Xunta de Galiza, a Consellería de Traballo, tuvera establecido unha serie de condicións no caso do novo contrato axudicado a empresa de seguridade en Lugo, sabendo cal era a situación da empresa, sabendo a situación de indefensión na que se topaban os traballadores. E iso é o que se demanda hoxe aquí, que diante do coñecemento desas situacións a Xunta non pode mirar para outro lado. Igual que non pode mirar para outro lado e ten que exixirlle á empresa concesionaria do servizo de limpeza deste Parlamento. Non falamos de cousas alleas, non falamos de cuestións das que vostedes poidan decir que non saben nada, senón deste Parlamento, o cal realmente é tremendamente sangrante, e súmome ás compañeiras que antes dixeron que é ben triste vir aquí a ter que exixirlle ao goberno que cumpla a legalidade. Pois exixirlle algo tan estratosférico como que cumpla o convenio en vigor, como que lle pague ás traballadores e traballadoras o seu salario, o que lle corresponde. Dende logo parece o mínimo que se pode exixir. A lei de contratos, polo tanto, non proíbe que un goberno se poña do lado dos traballadores e das traballadoras en lugar de poñerse do lado dos poderosos. E tampouco impide que aplique unha legislación inxusta feita, dende logo, non en beneficio dos traballadores, senón todo o contrario, onde se plasma unhas reformas laborais letais para a clase traballadora, unhas reformas laborais que, lonxe de facilitar a contratación e a creación de emprego, o único que supuxeron foi o aumento da temporalidade, menores salarios, máis horas, máis precariedade, retrocesos en suma históricos en dereitos que se tardou moitos anos en conseguir. Unhas reformas laborais que están supoñendo que moitas empresas estén facendo uso das ventaxas que lle dan esas reformas laborais para baixar os salarios, para que 3 de cada 4 empresas, sobre todo as grandes, están usando a reforma laboral para non aplicar os convenios colectivos que están legalmente en vigor. É tremenda a situación que as súas medidas, señores e señoras do Partido Popular, están deixando a clase traballadora. Atacan a primeiro aprobando unha legislación lesiva, unha legislación que o único que está facendo é cada vez menos dereitos e, por outro lado, cando as empresas incumplen esa raquítica legislación laboral, resulta que, señor presidente,
pido o seu amparo, porque pareceme tremendo que por parte dun diputado que está sentado aí na bancada se estén facendo os xestos que se están facendo. Non, a ti tamén xos fixeron, pero que non estou falando de ti, estou falando de ti, da de atrás e do de máis alá, o sea que aquí está todo permitido. Ben, retrátanse vostedes. Ben, pero é que me parece que... No, perdone, eu non observei agora ningún xesto, perdone, Resulta tremendo que veñan aquí a defender as posicións que defenden e por encima que non manteñan ni siquiera as formas, que ni siquiera manteñan as formas. Ben, podemos ver os vídeos. Ben, remato. Mire, cada un retrátase perfectamente. Tremendo o que estaba dicindo, que atácanos coa legislación laboral e resulta que logo cando as empresas e algúns empresarios ni siquiera aplican se saltan esa raquítica legislación laboral, entonces en ese momento miran para outro lado. Imos a votar a favor desta moción porque Galiza, dende logo, non pode permitirse un goberno que teña contratos con empresas que incumplen a legislación vixente. Galiza non pode permitirse unha administración cómplice e decidir non ser cómplice non é unha decisión xurídica, é unha decisión política. E, dende logo, estamos falando de política e de dereitos da clase traballadora. Gracias, señora Prado.